Boas noites. Un matrimonio apareceu morto a tiros no seu domicilio ubicado en Foz. Á espera do que determinen o atestado policial e as autopsias, todo apunta a que puido ser un posible caso de violencia de xénero e a que o home puido matar á súa muller para despois quitarse a vida. Novo posible caso de violencia de xénero na provincia. Onte á noite un matrimonio apareceu morto, abatido a tiros, no seu domicilio familiar ubicado na zona de Malates, en Foz. Os falecidos son o matrimonio formado por Manuel Gago, de 68 anos, e Elena Rodríguez, de 71. Foi un dos seus fillos, residente en Xove, quen os atopou e alertou á Garda Civil. Eran arredor das 10 da noite e púxose en marcha un operativo policial para acordoar a zona e recabar probas. Ata o lugar tamén se desprazou o alcalde de Foz, Javier Castiñeira. El hijo, uno de ellos vive en Xove, una localidad cercana, y bueno, pues ellos, la familia, el matrimonio mantenía relación telefónica con ellos y con la familia, y bueno, pues al notar la falta, pues creo que se desplazó uno de los hijos y bueno, está cerca del cuartel de la Guardia Civil y viendo que no se respondía, pues se entró con la Guardia Civil y se encontró ya pues todo el panorama y todas las circunstancias que bueno, pues para un hijo seguramente pues sea el peor momento de su vida. Después pues otro de los hijos se acercó y bueno, la verdad es que consternados todos. Os cadáveres presentaban impactos de bala. Os investigadores cren que foi o home quen matou á súa muller a tiros e despois se quitou a vida. A muller apareceu na casa e o marido nun taller ubicado na parte traseira da finca. A arma puido ser unha pistola de bengalas modificada polo propio agresor. Non constan denuncias previas de malos tratos nin de violencia de xénero, pero o home tiña problemas depresivos e psicolóxicos dende hai tempo, algo que repetían hoxe constantemente os veciños. Os máis cercanos á vivenda tamén recoñecían que Manuel xa tentou suicidarse nunha ocasión. A pesar diso, o alcalde de Foz dixo hoxe que ninguén se podía imaxinar este desenlace. Gente con la que tenía buena relación, que estaban pues colaborando en muchas cosas del pueblo, y la verdad es que bueno, pues desde que llegaron aquí allá por los años 70 se integraron perfectamente, gente, una familia supereducada, sus hijos, toda la familia, ha sido siempre pues un honor porque ellos es una persona que profesionalmente, una familia que profesionalmente pues siempre pues les ha ido muy bien. Y la verdad es que para nada, yo creo que ni la familia, ni los vecinos, ni nosotros mismos pues nos pudimos imaginar que esto llegaría a este punto. Es cierto que desde hace unos años pues probablemente pues Manuel tuviera pues algún proceso depresivo, pero nunca para llegar a estos límites. De hecho, pues tampoco no había constancia de ninguna denuncia por parte de su esposa, de Elena. Pero bueno, la verdad es que no sé qué ha podido pasar por la cabeza de Manuel. O Concello de Foz decretou hoxe 3 días de loito oficial. Tamén se gardou un minuto de silencio diante da casa consistorial. Os veciños consternados aínda non o podían crer. Xa te podes imaginar, a violencia carece de mente e cando o diálogo non aparece, recorrimos á violencia, que é o último extremo. Eu prácticamente non nos coñecía, pero sexa quen sexa, aí está o delito, aí está o problema. É un problema que vai ter difícil solución, porque cando falla isto, pérdense todos os extremos, totalmente. Pero, que se lle vai facer? Este suceso sería o terceiro caso de violencia machista que se produce na provincia no que vai de ano e o segundo na Mariña. PP e PSOE pecharon hoxe o acordo para aprobar o plan de investimentos de 3,3 millóns de euros no vindeiro pleno do mes de maio. Ambos amosaron a súa satisfacción por este acordo e agardan que esta boa sintonía se manteña no que queda de mandato. Podemos anunciar que temos o acordo pechado co Partido Popular para a aprobación no próximo pleno de maio da proposta de inversións que se rexeitou no pleno de abril, posto que se incorporaron algúns pequenos aspectos que o Partido Popular demandaba en capítulos xerais, sobre todo no relativo a actuacións en edificios municipais. E, polo tanto, no próximo pleno de maio, ao tratarse exactamente do mesmo expediente, non ter que instruir outro distinto, se procederá á aprobación dese importante capítulo de inversións. E despois, no relativo aos aspectos que quedaban pendentes para negociar hoxe, había un apartado importante que era unha petición do Partido Popular relativo á renovación da rede de fibrocemento correspondente á traída de aguas, como saben. Nese punto chegamos ao acordo de que, basado, evidentemente, en informes técnicos, que as tuberías de fibrocemento non provocan problemas de saúde cando están en funcionamento normal, que os problemas se producen no momento en que hai unha rotura pola incorporación de, digamos, micropartículas á rede, no que hai que ser extraordinariamente cuidadoso. Vamos a intentar reservar unha partida xenérica, pero destinada en principio á reparación de averías que se poidan producir neste tipo de redes e no caso de que desa partida non sexa necesario utilizar unha parte ou toda, en función de como se vaia desenvolvendo o ano, esa partida dedicada á renovación dunha das rúas que se chegará ao acordo sobre que rúa renovar no seu momento. Pois conseguimos que incorporar nun acordo 17 propostas da zona rural e outras 9 da zona urbana dentro das que nosotros levábamos. Siguen en estudio, pendientes de unha valoración, porque lógicamente hai cousas que hai que saber exactamente o que poden costar, dado que hai esas incorporacións de obras propostas por nosotros, hai que facer a valoración para ver canto diñeiro nos queda, e polo tanto hai en estudio 8 propostas da zona rural e tamén unha serie delas da zona urbana para completar. Queda, eu diría que bastante traballo todavía por facer, é dicir, quedamos para reunirnos próximamente cando teñamos as valoracións das obras e informes dos distintos departamentos para poder ir cerrando o acordo pouco a pouco. E tamén hai unha serie de cuestións en que quedamos, según sabedes que unha das nosas exixencias era o reforzo e buscar unha solución aos servicios eléctricos que consideramos de vital importancia. Entonces, ante a nosa insistencia, hai que dicilo, quedamos en ter o lunes unha reunión ás 9 da mañá con a jefa de personal e tamén co señor interventor para ver como se pode reforzar os servicios eléctricos, que posibilidad hai dentro das cuestións que nos permite a lei, que como se pode reforzar os servicios electromecánicos para que poidamos ter un maior control non só da facturación, porque é que se nos aveciña nos próximos meses pois unha situación que creo que hai que manter o máis ágil posible e o maior formado e preparado posible ao personal dos servicios eléctricos, porque cambia o sistema de tarifación, hai que ter estar pendiente continuamente do tipo de contratos que mellor nos conveñen ao Concello de Lugo, polo tanto aos lucenses, e que, lóxicamente, tamén o control das facturas. O BNG quedou fóra deste pacto e hoxe a voceira nacionalista Paz Abraira dixo que con este acordo PP e PSOE demostran que poñen por diante os seus intereses antes que as necesidades dos veciños. De asistir a un novo nacemento, o pacto entre o PSOE e o Partido Popular no Concello de Lugo. Por certo, un pacto sin luz nen taquígrafos, porque a única forza política que remitiu íntegramente a súa proposta para os gastos de remanentes de 2014 neste Concello foi o Bloque Nacionalista Galego, que a fixo a través do rexistro e a fixo chegar a través do propio rexistro do Concello aos restantes grupos. Pero, dende logo, ao que asistimos foi, ou ao que estamos asistindo, é a un pacto para sacarse de encima dous grandes problemas. Por un lado, o Partido Socialista consigue aprobar as obras que necesita facer de aquí ás vindeiras municipais e, por outro lado, o Partido Popular consigue sacarse de encima o marrón do plan xeral que lle está tendo moitísimos custes políticos dentro da súa base social pola aprobación que lle deu no seu momento. Estamos, polo tanto, asistindo. A escenificación dese novo acordo PSOE-PP que vai beneficiar ás dúas forzas políticas e por eso é tan necesario para eles. Estamos tamén seguramente asistindo a un modelo Vigo, a un modelo de acordo onde non saberemos o que se oculta por detrás dese acordo, nin que intencións reais ten ese acordo. Poñer en valor o patrimonio cultural da cidade. Ese é o obxectivo que perseguen o Concello, a USC e a Diocese de Lugo. Esta mañá asinaron un convenio de colaboración para autorizar ao persoal do consistorio e da universidade a acceder ao patrimonio eclesiástico e captar imaxes do seu interior e exterior e tamén dos bens e elementos artísticos que almacenan. A través do programa Muralla Digital, digitalizaranse todas as imaxes para facelas accesibles dende a páxina web do Concello e dende diferentes aplicacións de dispositivos móviles. Un convenio que vai favorecer o coñecemento da nosa cidade, o coñecemento das xoias que temos no noso concello e que vai permitir que aqueles que nos visiten, porque vai estar na páxina web, os estudiosos que teñan interese por conocer esta xoia, pois estas xoias podan velas como si estuveran véndoas na súa realidade. O que da diócese debe poñerse ao servicio da sociedade. Eu creo que cristianía e ciudadanía deben ser inseparables. A Igrexa naceu tamén para estar presente no mundo da cultura e para dar a coñecer a cultura que é dela. En este caso, pois, queremos facela de todos. Pero, lóxicamente, cando se comparte o que un ten, pois débese facer con as normas, convenir mutuamente para que se faga o mellor posible. Que ten un carácter, como señalaba Mario, enormemente innovador. Innovador no sentido de que vai a poñer a disposición de todo o mundo unha serie de imaxes dixitalizadas que poderá despois utilizar pois desde un punto de vista formativo, desde un punto de vista divulgativo e, sobre todo, para coñecer cal é o noso patrimonio. O Club Deportivo Lugo visita mañá o Sporting de Xixón, un encontro do que recela Quique Setién. O adestrador asegura que non vai ser un partido no que disfrute o seu equipo. Seguramente en el partido no vamos a disfrutar, porque va a ser un partido muy duro, muy complicado, porque en fin, el Sporting es un gran equipo, es un equipo que juega delante de 20.000 personas que animan de manera permanente, que se están jugando mucho y que desde luego no nos va a resultar nada fácil, ¿no? En ese sentido, la diversión no creo que quizá venga después, si conseguimos sacar algo positivo, pero realmente preveo un partido muy duro, muy difícil. Yo no sé en qué medida les va a afectar esa presión, ¿no? Es un equipo, ya le he visto los últimos partidos y realmente cada partido tiene 5, 6, 7 ocasiones de gol muy claras, ¿no? Luego está el acierto, ¿no? El juego, pues yo más o menos le veo exactamente igual que lo que ha sido a lo largo de todo el año. No es que hayan cambiado mucho los registros, ¿no? Realmente lo que les está quizá ahora condicionando o perjudicando es la falta de acierto, pero no pasa un partido sin que tengan 5 o 6 ocasiones claras, muy claras de gol, ¿no? Porque además es que son capaces de generarlas y esto se lo hacen a todos los equipos. El otro día contra el Murcia, pues las tuvieron 3, 4 ocasiones muy claras para haber ganado el partido con claridad, ¿no? Lo que pasa es que luego está el acierto. Nosotros vamos con la intención de hacerles daño. Sabemos que si podemos hacer nuestro fútbol, si conseguimos tener la lucidez para tener el balón, para Les podemos hacer daño, porque es un equipo que también mete muchos goles, pero también encaja bastantes y es un equipo que se le puede hacer daño, claro. Y en ese sentido, pues vamos con esa ilusión, desde luego. Claro, tenemos que tener en cuenta, porque hay que leer bien el partido que jugamos aquí, que realmente le superamos prácticamente en todo, salvo en las áreas, ¿no? Que ahí nosotros pues nos cuesta mucho, evidentemente, nos costó hacer gol porque generamos bastante fútbol y bastantes ocasiones en el partido de ida y al final pues perdimos 3-1, ¿no? En dos acciones aisladas, ¿no? Y esto pues hay que tenerlo en cuenta, claro. Segunda derrota do Durán Maquinaria Ensino, nesta ocasión ante o Guernica. As lucenses perden así todas as opcións de ascenso que lles quedaban. Aínda así, tentarán pechar mañá a súa participación cunha victoria ante o CREFOla. Nos ha tocado pues el grupo más fuerte, porque además CREF yo creo que se ha metido de último en el otro grupo, pero creo que también es un equipo que físicamente está muy bien, con tres jugadoras senegalesas en la pintura que te pueden hacer mucho daño y bueno, parece que a priori debería ser el rival más asequible, pero bueno, yo creo que van a dar mucha guerra y de hecho en los partidos que he visto, CREF pues ha sido prácticamente el único equipo que le ha plantado cara de verdad a Guernica y que le ha puesto en problemas de verdad. Entonces, pues bueno, tendremos que ir a competir cada partido y bueno, y a ver qué es lo que pasa. O Azkar pecha mañá a temporada ante o Inter Movistar. Diego Ríos poderá contar con Aramburu e Chano, xa recuperados das súas molestias. Jugar el último partido, cuando miramos el calendario en el inicio, evidentemente sabíamos que teníamos que llegar a este partido, ya no solo a este partido, sino al día de Canarias, 3 jornadas antes, pues con el objetivo cumplido, porque iban a ser partidos difíciles. Por suerte también Inter tiene cumplido como su objetivo, como dices tú, pero no nos ayuda en primer lugar que sea un partido televisado, porque yo creo que siempre motiva más a un equipo como Inter, ¿no?, que tiene grandes jugadores, de demostrar siempre cosas bonitas delante de tanta gente. Y por otro lado, pues la derrota que tuvieron el otro día abultada en la cancha de Pozo, sobre todo por la abultada, porque al final con un Pozo pues puede perder cualquier partido Inter, ¿no?, porque es un partido, son grandes equipos los dos, pero un poco con la forma en la que se produjo. Es difícil que Inter pierda dos partidos seguidos, y más este año que está haciendo una temporada tan buena, y encima pues yo creo que vendrán un poco a desquitarse de ese partido y quedarse con buenas sensaciones un poco para empezar playoff con una motivación buena y sobre todo con muchas ganas, que yo creo que Inter tiene muchas ganas este año de conseguir la liga. Los dos tienen ganas de terminar el último partido, están haciendo unas sesiones más o menos normales, sobre todo Javi, que en las últimas semanas pues tiene muchos problemas en el gemelo, y yo creo que si no sucede nada raro mañana, que bueno, siempre suceden cosas raras en los entrenos este año, pero mañana yo creo que es el día decisivo y yo creo que va a estar bien. Y Chano pues dependerá un poco del umbral del dolor que soporte. El primer día que el martes hizo la sesión, pero le dolía bastante, ayer se encontraba bastante mejor, hoy le va a venir bien el día de descanso, mañana yo creo que puede ir todo bien. Evidentemente son dos jugadores que no están al 100%, pero son importantes para nosotros y para nosotros es importante competir bien ese partido del sábado y terminar con las mejores sensaciones, como decía Cuco. Despedímonos coa exposición O Cotiá na arte contemporánea que se pode ver no museo. Pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa fin de semana. Vémonos o vindeiro luns. Boas noites. Leave me, you never leave me. That's 'cause you need me, but I ain't got. time. Are you kidding? I'm on my grind, so stop being 13 greedy. Irregular dames, doorway to better things. New Palm registry lanes, G-Unit, no games. My life is on a tour bus, I know it's hard to love a man whose birth certificate is the cover of a magazine. Yes. Usually businessy, but in the hood of things. Like we have a good time, well, when no bullets are exchanged. But you got joined the game, and I'm finished with the juveniles like Lil Wayne. Yet I'm the best rapper alive. Same time you shop until it's gone. It's nothing when your credit card look like it been on the beach too long. The black Plus the private part's longer than the flight to Japan. You can't leave me, I'm the quicksand, and it's Tim's tan. I know it ain't easy, I know it ain't easy, but you never leave me, you never leave me. That's 'cause you need me, but I ain't got time. Nope, I'm on my grind, so stop being greedy. I know it ain't easy, I know it ain't easy, but you never leave me, you never leave me. That's 'cause you need me, but I ain't got time. Knock it off. I'm on my grind, so stop being Look, ma, greedy. you don't need to blow my phone all up. What you need is to act right and grow on up. What you mad about now? Man, you know I'm a pimp. And Mariah Carey lied, she ain't suck my dick. I mean, I would let her though, and I wish it was true. But I love you right now, I wouldn't do that to you. And when you sent me to the store to get you something to eat, I know I took a long time, but I was only a week. Yeah, you got a cute face, and that's what got me hooked. But to keep it all real, you don't know how to cook. And you know you ain't leaving, you don't want it to end. Just give me one more chance, I won't do it again, alright? I know it ain't easy, I know it ain't easy, but you never leave me, you never leave me. That's 'cause you need me, but I ain't got time. Nope, I'm on my grind, so stop being greedy. I know it ain't easy, I know it ain't easy, but you never leave me, you never leave me. That's 'cause you need me, but I ain't got time. Nope, I'm on my grind, so stop being greedy. I don't wanna leave, but I gotta go right now. You heard this before, that's why you wanna go right now. You louder than the